Seguimos adelante, avanzamos en este tiempo de radio, dejamos esa sección de los consumidores y abrimos nuestra sección de los viernes, esas recomendaciones que queremos hacer aparte de la agenda cultural que tenemos en un ratito. Abrimos nuestra sección, ponemos un libro sobre la mesa. Vamos a poner en este caso un libro que ya se ha publicado, bueno, pues allá por el mes de marzo ya se salía, se editaba, se publicaba, se ponía a la venta, pero hemos sabido en las últimas semanas que se ha convertido en finalista del premio Martín Sarmiento, Fray Martín Sarmiento, del 15º premio Fray Martín Sarmiento, y queríamos volver, bueno, pues ponerlo en esta ocasión en la mesa. Es Campus Morte, la primera novela de Lito Vila Baleato. Lito, muy buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. En este caso vamos a empezar por esa última hora, digamos, que ya se sabe dende hai más semanas. Finalista túa novela deste premio Fray Martín Sarmiento. Como valoras isto? Bueno, pois imagínate, o sea, valoro moitísimo que se propuxese a novela como finalista deste premio, que ademais é algo especial porque realmente saberase no mes de maio quen é o gañador. Os votantes, digamos, son os profesores, os pais dos alumnos e o propio alumnado de secundaria, entón pois todavía máis especial que a novela sexa nominada para un premio así. Vou facer agora, despois desta introducción, a pregunta sempre coa que comenzamos ponemos o libro sobre la mesa. Lito, que imos atopar os lectores, as lectoras, que abramos Campus Morte unha vez que o fagamos? Bueno, o que pretende é ser unha novela negra, ambientada en Santiago, pois o que pretendín desde logo facer con isto é unha novela de lectura sinxela, fácil, rápida, os capítulos son bastante cortos, e bueno, trata dunha historia de un profesor que está en Alemania, que recibe a chamada dun amigo da infancia que vive en Compostela e que lle di que necesita a súa axuda, e poucas horas máis tarde resulta que ese amigo aparece morto. Este profesor que está en Alemania inmediatamente colle un avión para volver á súa cidade e intenta descubrir cal é o motivo desta morte, que aparecerá conectada posteriormente coa morte sucedida 15 anos antes dunha estudante Erasmus que estivo en Santiago. Din moita xente que a leu xa sinala tamén que, que é moi adictiva, como digo eu, que engancha. Eu só dicir que son novelas adictivas e que é mellor neste caso non empezarla de noite, porque senón non somos capaces de parar. Cal é o truco desta novela? Se ti como autor nos lo podes dicir. Non me atrevería a decir un truco, o sea, o que pretendo dende logo é que o lector queira continuar co libro, que queira saber máis, e bueno, sí que é certo que ao mellor ao final de algúns capítulos pois intenta subir un pouco a tensión para que alguén, para que a xente diga, pois quero continuar, que é o que me pasa a mí moitísimas veces cando leo, é o que me gusta, o que un pretende acadar, vamos. Lito, tú previamente, pues si has escrito lecturas graduadas para estudiantes de español con lingua estranxeira, te estás vivindo en Alemania. Por que das o salto a esta novela? Por que decides e como o fas nese momento? Bueno, porque decido, o sea, eu levo tempo aquí en Alemania traballando como profesor de español, como lingua estranxeira, e sí que é certo que teño xa, pois, agora mesmo 7 lecturas publicadas aquí para alumnado ou para estudiantado alemán que estudia español como lingua estranxeira, pero apetecíame desde logo probar algo así. O que faltaba mellor era a oportunidade que me brindou, por sorte, Francisco Castro, director de Editorial Galaxia. Foi un pouco cando xurdiu aí esa posibilidade de poder escribir algo con total liberdade, sin ese tipo de corsés que teño aquí a hora de escribir, ou que facía ata agora, que tes unha serie de pautas tanto gramaticais como lexicais, e bueno, que te tes que adaptar a ese marco. Aquí neste sentido fixen o que me apetecía, o que tiña ganas, esperando que guste o lector normal, adulto, digamos, e non a alguén que está partindo dunha determinada linguaxe ou dunha determinada base léxica. Lito, ti tamén tes un blog que está activo, que está funcionando. En este caso, en él tamén se fala moito desa xeración da burbulla, la generación de la burbuja. Tamén está presente este espírito en Campus Morte. Que é esta generación, Lito? Bueno, o sea, non diría, o sea, está presente porque o protagonista da novela, Iago Miranda, é un profesor que está no estranxeiro. E bueno, eu cando empecé a publicar este blog no Xornal de Santiago, no Correo Gallego, pois foi un pouco por ese intento de manter unha conexión ca cidade, co país de orixe,
bueno, porque somos moitísimos os que tivemos que facer a maleta, ainda que eu sempre digo que eu non fun dos que foron expulsados, sino que eu marchei coa ansia de realmente sair fora, e cando quixen volver, cando quixen regresar a Galicia, pois me encontrei cas portas pechadas. De todos os xeitos non perdo a esperanza todavía de poder regresar algún día, pero bueno, sí que está presente na novela de algún xeito esa dúbida, incluso que Iago Miranda se plantexa e di non será o mellor o momento de volver, de facer a maleta, de regresar a casa. Unha novela que, como vendes tamén, explicabas pouco despois de que se publicara, casi un mes despois, dicía que había estado xa moitos sitios, Baleares, Cataluña, Andalucía, Londres. Creo que, non me equivoco, non sei, dime se me equivoco, creo que hoxe estará en Bruselas, non? Precisamente estou agora casi facendo a maleta, marcho agora dentro dunha horiña para Bruselas. Invitaron ali o grupo Couto Mixto, presentaremosla esta tarde no Centro Galego da capital belga, algo que me fai moitísima ilusión. É certo que a novela casi ten ese espírito inmigrante, chegou incluso a China, das mans de Vero Boquete, chegou a... Sí, que puso a foto nas redes, además, na muralla. Sí, puxo, sí, non só ela, sino realmente increíble a cantidade de xente que me escribiu colgando fotos, e moitos emigrantes tamén, desde Oxford, Gran Bretaña, xa che digo, incluso desde Estados Unidos, desde Francia, o sea, desde moitos lugares, que é unha recompensa impagable para alguén que escribe, claro. E xa para rematar, preguntaba que ia toparse o lector ou a lectora cando abra Campus Morte, e a pregunta é que lle gustaría a Lito Vila, o autor, que mensaxe ou que sentira ou que sensación lle quedará o lector e a lectora unha vez que termina ese libro. Bueno, a verdade é que o que pretendo é, dende unha humildade de principiante, digamos, é entreter coa lectura. Se alguén que colle esta novela e pasa un anaco entretido ca lectura, eu doume por satisfeito. Dende logo, claro que un pretende pois atrapar, engaiolar, como digo, é un pouco o que un tamén gusta de ler. Eu son moi lector de novela negra, e moitas veces que penso que esas novelas tan exitosas que se fan non só en España, sino en Europa, a novela escandinava, a novela americana, pois é algo que está genial, pero que creo que tamén pode ter cabida facer algo así aquí, autóctono da nosa casa, sexa en Vigo, sexa en Santiago, pois é un pouco que se intenta dicir, pois mira, facemos nós algo tamén similar e agrada ler algo así. Campus Morte, de Lito Vila Baleato, el libro que hoy ponemos sobre la mesa. Lito, moitísimas grazas, un saúdo. Moitas grazas.